Nun mundo no que todo vai ás presas, os Salnés propón en Fitur vivir a comarca con calma. A Mancomunidade presentouse na Feira de Turismo como un destino slow. Aquelas persoas que teñen unhas asentas moi complicadas que lle costa moitísimo poder desconectar do seu traballo e que nós na nosa comarca temos un lugar ideal para poder combinar esas dúas cousas, para poder traballar pero a outro ritmo. Realmente o concepto slow, é dicir, con calma, con lentitude, pero ese sistema de traballo o que permite, o que se demanda hoxe en día, é unha reflexión, é dicir, poder traballar con unha capacidade de reflexión superior e poder tomar decisións estratégicas de forma moito máis eficaz. Experiencias con calma e que permiten ao visitante mergullarse nas orixes do destino. Un turismo para que a xente coñeza desde un inicio que é todo o que chega a un prato, por exemplo, que veña a disfrute das experiencias desde que se recolle no mar ou na terra ese produto que van a disfrutar no prato, e eso, que sea un turismo con calma, un turismo pausado, un turismo para crear ambiente, nos coñezan a toda a xente da comarca. Dentro da presentación das experiencias slow no Salnés proxectáronse dous vídeos que convidan ao visitante a descubrir a comarca sen presas e a lume lento. Na campaña tamén se fai fincapé no slow business, dirixida a aqueles visitantes que non poden desatender as súas obrigas laborais, pero que queren desconectar. Empezamos prácticamente de cero e o que buscamos é que ese turista que a día de hoxe en materia laboral se xenera unha tensión e a veces os tempos nunca coinciden, o que buscamos é que ese turista poida disfrutar nesta comarca con todos os servicios óptimos precisamente para disfrutar do ocio, para disfrutar do tempo libre e ao mesmo tempo para poder traballar. A Mancomunidade está a traballar neste produto pensando xa no máis inmediato, pero con vocación de futuro, entendendo como unha ferramenta desestacionalizadora. Somos unha comarca que precisamente o que buscamos é a desestacionalización. É certo que nos meses de julio e agosto hai un número de turistas moi importante, posiblemente esteamos nun dos picos máis altos, pero o que buscamos agora precisamente é a desestacionalización. Alargar ao longo do ano, dos distintos meses do ano, que o turista visitante se poida acercar. No acto en Fitur estiveron representados os 9 concellos da comarca coa presenza de prácticamente todos os alcaldes, así como distintos concelleiros. Contou tamén coa presenza do presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López.